O Centro Social de Cabo de Cruz acolle este mes a mostra de pintura contra puntos. Unha mostra que pode verse de lunes a vendres de 9 a 2 no Centro Social ata finais do mes de suyo. O Concello de Boiro promove este mes no Centro Social de Cabo de Cruz a exposición pictórica que leva por título Contrapuntos e que acolle as obras de Esther Molinero e Pepa Mariño, artistas afincadas en Compostela. A mostra contén creacións moi coloridas e con textura, pode verse durante todo o mes de luns a benres de nove a dúas. Esther Molinero Natural de Almodóvar e realizou exposicións nacionais e internacionais, realizou docencia no seu propio taller e é cofundadora da Asociación Galega de Arte e Pintura. Nesta mostra presenta unha selección das súas últimas obras de tinta sobre lenzo, nas que se alían delicadeza e poesía coa armonía cromática e a técnica depurada para ofrecer ao espectador paisaxes idílicos, repletos de vida nos que ten presenza a figura feminina, a natureza, as aves e as flores. Pepa Mariño Natural de Pontevedra desenrola a súa actividade artística no campo da escultura e a pintura, Colaborou en numerosas publicacións e exposicións tanto dentro como fora de España e tamén é cofundadora da mesma asociación ofrece a mostra un contrapunto con a serie de obras realizadas na súa maior parte en técnica mista sobre lenzo e algún colás, en distintos formatos e de variada iconografía, cun trasfondo de preocupación social e alusión a problemas puntuais do momento que nos toca vivir. A selección de obras que se expoñen en contrapuntos pretenden atrapar ao espectador e transmitirlle co seu particular linguaxe expresivo os seus sentimentos e emocións. A mostra pode verse de lunes a benres de 9 a 2 no Centro Social de Cabo de Cruz todo o mes de suyo.